Chantada e as ribeiras do Miño xa están en plena vendima estes días. Con data deste xoves, en toda a Ribeira Sacra xa se levan recollidos 2.699.000 kilos de uva. Julio César, contanos como vai a vendima, que estabas moi a gusto ahora aquí. La vendimia va bien, aquí hay una uva muy buena. El vino no lo bebimos ahorita. Esto no es la mejor viñera que he visto yo. Entonces, de paso, vas limpando un pouco as follas. Sí, porque no ve que si no, no se ven, la que hay que quitar. Y así más cómodo, ¿ves? Yo le quito la hoja de los lados y ya le veo la raíz para cortarla. Cantos anos levas facendo a vendimia? Llevo del 2010. E que che parece este traballo? Igual que otro, igual que otro trabajo. Nesta campaña elaborarán viño baixo amparo da denominación 93 adegas, das que 24 xa finalizaron a recollida de uva e 41 están en plena vendima. Esta tarde os vendimadores e carretadores estaban a pleno rendemento man a man coa uva mencía nas ribeiras próximas á presa de Belesar, no Sabiñao. Tes experiencia xa? Bueno, unha pouquiña. Vendimo para casa, vendimei para algúns colegas e hoxe estou aquí en Amedo encantadísima. E pedazo uva que temos este ano, Algún truco para levar mellor este traballo? No, comer ben e con ganas. Con ganas e agacharse e veña a cortar e a vendimar. Bueno, estades aquí un bo equipo, bastante numeroso, non? A verdade que sí, a verdade que sí. Bueno, tamén fai falta, pero sí. Canto máis mellor e, jolín, a Ribeira Sacra é complicada, sabes? Entonces, pois, cantos máis mellor e acabar antes, para que sala o viño. E, bueno, ides conocendo as uvas, entendo, pouco a pouco, non? Eu aprendo mogollón nesto, de verdad que sí. Antes non sabía distinguir ninguna sola, ahora xa máis ou menos pola uva, polo sabor, pola folla. Vas distinguindo, vas aprendendo e é un mundo xeñal. E da viña xa saben rapidamente a adega, neste caso emprazada ao outro lado do río, no pousadoiro de Amedo, en Sanfiz. Aquí faise a outra parte do traballo estes días. Despois de descargar, o primeiro é despalillar. Na adega familiar, os propietarios reciben a que foi en xeral unha boa colleita en cantidade e tamén en calidade, pese a pegada duns últimos meses de seca que sempre marcan o que vai ser o viño desta colleita. Rumorease por aí que esta está sendo unha gran vendimia, é así? Sí, este ano a verdad que en canto cantidade e calidade está compensada a cousa. Atopastes vos en que condicións está o viño, ahora mismo a uva? Non había certos temores, pero creo que, bueno, sanitariamente e de grado está ben. Contanos un pouco. Sí, pois o viño este ano está unhas condicións óptimas de sanitarias. E despois, en canto a concentración de azúcar, máis elevado que outros anos, eso si, acideces un pouco máis baixas. Eso non é bon, non? Non, por a falta de auga é o que provoca que as acideces sexan un pouco máis baixas do acostumado. Aquí, bueno, estades un bo grupo de persoas traballando na campaña, non? Sí, aquí, bueno, na nosa casa en Amedo, pois en bodega normalmente estamos 4 persoas e despois en vendima, pois, unha tropa deles. Cando empezastes co vendima? Empezamos o luns, co blanco, procesámoslo todo en 2 días, e xa de seguido o tinto. Amedo, por exemplo, calcula chegar aos 8.000 litros de produción dos seus coñecidos e premiados viños brancos. O dos tintos está por ver a uns días aínda pro peche da campaña. Xa levamos vendimado uns 30, sí, máis ou menos. Que se pode saber de como van a ser os viños este ano vendo as uvas? Bueno, pois o estado sanitario, que é moi importante, a concentración de azúcar, tamén é importante, un parámetro importante no viño, pois viños un pouco máis alcohólicos que outros anos, pois viños máis limpos, sinceros. O traballo na viticultura, que é algo do que nos falaba fai un momento Pepe, que nos decía que, bueno, que o viño que se fai na viña, non? Eso é así? É unha verdade como un templo. A viticultura é primordial á hora da calidade do viño. Houbo que estar este ano moi encima da viña? Bueno, a campaña no viñedo foi liviana, non comparada como o ano pasado, que foi un ano moi difícil pola primavera de choiva. Este ano, como non houbo choiva e humedade, foi un tempo moi seco, pois as enfermedades non houbo moito risco de
de enfermedad, o que sí estrés hídrico nas cepas. Vemos un gran porcentaxe de cepas que se secaron. Ata cando se vai a prolongar a campaña aquí? Conto que hasta o luns, martes, xa remataremos. Aproxímase unha fin de semana de moita actividade nas ribeiras, tanto no traballo para as adegas comerciais como para os viticultores particulares que terán un par de días bastante bons para a recollida. Tempo fresco e no que en principio non se agardan chuvias, a lo menos de importancia.